Ola rapaces e rapazas. Ora, despois dun fin de semana xa podo vir aquí a casa abandonada porque hoxe non hai ninguén. E outro día que intentei ir aquí había xente mirando por aí pola ventana do teleclub. Bueno, xa ven un coche por aí. Os escoito. Vamos mirar aquí, está todo pechado obviamente. Ainda vai haber alguén dentro. Espero que non. Mira, aí hai un hórreo, pero ese sí que é dunha casa. Ventana por aquí. Mira ti. Non hai nada. Non sei para que sería eso. Pois unha vez, a primeira vez que fun por aquí era un día que chovía un montón. Mira, aí tengo outra ventana pequena. Era un día que chovía un montón. En nada, pois fun a gravar a ver así se pasaba algo. Bueno, se pasaba algo non, solo para mirar porque unha punta estaba aquí. Entonces, estou indo por aquí detrás, escoito como un golpe na ventana, así, non sei se sería esta, como algo pa, algo así. Mirei, estive mirando, non encontraba nada, mira, ven un coche por aí. Aquí outro por aí, aquí hai un lavadero. E isto un pozo. Pois estou mirando por aí, escoito aí uns ruidos, uns golpes. Miro para as ventanas, non vexo ninguén, está todo pechado. E asusteime, me cago en Dios. Pois non sei que fixo ese ruido. Ademais, fixo 3 veces, asusteime, partome para atrás, miro eso, comprobo que non haxa ninguén, e cando estou marchando escoito outros 3 golpes, pero ainda máis fuertes. Pois non sei que sería. Bueno, pois hasta aquí o vídeo. Ao mellor aquí volvo algún día. Isto prácticamente está ao lado de onde vivo. Algún día, mira, podería entrar no hórreo, é o que penso. A ver se non me ven ninguén. Non sei se facelo. A ver, aí rápido. Aquí non me sale unha rata. Nada, eso que quería ensinar. Ao mellor nin siquiera, eu creo que é pomillo. A verdade que non estou seguro. Se alguén o sabe, que mo diga. E ahora sí. Vena, non sei nin falar. O palomar. E ahora sí. Veña, adiós.